Este verán tampouco veremos ningunha bandeira azul como esta ondeando nos areais do Grove. O Concello mantén a súa decisión de rachar relacións co organismo que as concede tras o enfrontamento no 2016 pola bandeira da lanzada que pretendían que fose compartida con Sanxenxo. Co verán xa aquí, a Asociación de Empresarios Grovenses de Bens e Servizos en Groves lanzou unha enquisa para coñecer a opinión dos hostaleiros da localidade. Na sondaxe participaron 48 empresarios mecos. Deles, máis do 85% aseguran non ver con bos ollos a estratexia municipal, unha decisión que o alcalde mantén e defende. Do que se trata, di o rexedor, é de saber xestionar os recursos para ofrecerlle aos visitantes unhas praias de calidade. A sostenibilidade medioambiental, a xestión das praias, a limpeza das playas, a calidade das nosas aguas que sigue sendo excelente, avalada polas análises da Consellería de Sanidade, e o tratamento que estamos facendo en todas as playas non dependen dun trapo, non dependen dunha bandeira, dependen dun compromiso claro. O problema é que creo que hai xente en este pueblo que ainda non acaba de entender que nós priorizamos a xestión medioambiental das playas. Porque do que se trata, di Cacabelos, é de ofrecer aos visitantes e aos veciños praias con servizos e non con bandeiras. O que realmente pide o turista e o veciño do Grove, que non nos podemos esquecer dele, é servizo, e iso creo que nos estamos comprometendo firmemente. Por lo tanto, é verdade, e iso que nos decían os hosteleiros, eles non perciben que a bandeira azul sea unha cousa que nos diferencie e que por iso veñan ao Grove. Non, a xente ven ao Grove exactamente igual. Por qué? Porque por suerte temos grandes profesionales, grandes produtos, gran gastronomía e moito que ofrecer. Con todos os datos reflicten que ao Grove chegan cada vez máis visitantes. Nos dous últimos veráns, casualmente, dende que non hai bandeiras, o número de turistas incrementouse volvendo aos índices de hai máis dunha década. Os hostaleiros recoñecen que a presenza dos distintivos azuis nos areais non é sinónimo de máis visitantes, pero que supoñen un recoñecemento a nivel internacional. O alcalde bota man doutros distintivos para defender a súa xestión. Quero destacar, por exemplo, que esta fin de semana a propia SEO BirdLife, unha das organizacións ecoloxistas máis importantes a nivel internacional, destacaba e poñía como exemplo a xestión que este Concello está facendo da Praia da Lanzada, a combinación do uso público turístico co respeto medioambiental. Así as cousas, o Grove prepárase para a temporada de verán. Na derradeira fin de semana de xuño abriránse de xeito oficial as praias con todos os servizos, incluídos tamén os socorristas.